O mesmo consenso que suscita a obra de Vidal Bolaño, atopámolo tamén á hora de valorar a dedicatoria do Día das Letras Galegas deste ano. Bueno, a obra de Roberto Vidal Bolaño eu creo que é imprescindible para entender o estado actual do teatro galego e da literatura dramática galega contemporánea. Eu teño dito e teño escrito que Roberto Vidal Bolaño foi o máis grande dramaturgo da historia da literatura dramática galega. E, polo tanto, a Real Academia Galega non fixo máis que recoñecer unha evidencia adicándolle o Día das Letras Galegas. Dixen non que era un dos mellores autores, dixen que era o mellor, polo menos de Galicia, un dos grandes de España. Por que? Home, está moi recoñecido, ten o Premio Nacional de Teatro, digamos que ten uns textos que reflexan a realidade de Galicia estupendamente, cun linguaxe espléndido. Eu penso que non hai máis que ler os seus textos para darse conta de que é o mellor. Dedique o Día das Letras Galegas a Roberto. Me parece que no fondo é un recoñecemento a todos os que traballamos en torno a él para construir o teatro galego.